Pois nos talleres de memoria o que facemos é traballar a estimulación cognitiva. Traballamos a atención, a percepción. Para iso utilizamos os libros moitas veces porque nos dan as ferramentas que necesitamos para traballar diferentes áreas, non? Aproveitamos que temos a nosa biblioteca. Estamos na Casa da Cultura do Concello de Odro, que naceu como unha escola financiada pola emigración. A xente de Odro, o primeiro que fixo ao chegar a outro país foi intentar recompoñer o seu, o que deixaba aquí, o que había feito que marcharan todos de aquí. E gracias aos emigrantes dodrenses fora de aquí se pode financiar a cultura que nos trouxo xa hasta aquí. Este edificio é un exemplo claro do que temos. A palabra é salvaxe, inmortal. A palabra non ten idade. Atopa a Cubillo nun libro. E ali habita a nosa espera, ali hiberna. Na súa cova de lembranzas e anelas. Pois collemos un libro, cada unha lê un cachiño, falamos do que entendemos, do que non entendemos. Moitas veces tamén utilizamos pequenos textos para marcar determinadas letras e traballar a atención, e, bueno, por un pouquiño de todo. O libro gorece as palabras. E non nos esquece. Agarda silente no seu intre. Para acollernos da mente e a xuntos viaxarmos. As páxinas do tempo. Hai persoas que non lle dan moita importancia á lectura porque no seu momento, cando o pouco tempo que foron á escola, sobre todo elas que contan que moi pouco tempo, se o puderon, foron, se non xa nada, foron á escola, non se daba esa importancia. Entón, a idea é involucrarlos na lectura para que collan ese hábito e utilicen esa ferramenta como medio xa non só para traballar para estimulación cognitiva, senón como ferramenta propia, non? Para o Concello de Odro, esta biblioteca é un noso orgullo, está moi ben dotada, nos gustaría ter unha mellor, pero claro, abandonar o edificio nos costa, nos resistimos, non? Todos pretendemos ter unha biblioteca con moitísimos máis volumes e moi grande, pero para nós o simbolismo do edificio hasta ahora mismo é insuperable. O libro Xardín sementado de palabras. Que florecen en cada folla. Ti tes a chave da súa primavera. Da súa liberdade. Que é a túa. A lectura é importante porque, aparte de achegarnos a historias que non coñecemos ou a novas perspectivas, tamén nos dá a liberdade de poder imaginar, de poder coñecer e de poder ver un mundo moito máis amplio, grande e con posibilidades. O Día do Libro para un concello como Odro é un día de especial relevancia porque é cuna de literatos, desde Rosalía de Castro hasta os actuales Manuel Lorenzo Baleirón, a súa filla María, Anxo Angueira, Eusebio Lorenzo Baleirón, tristemente desaparecido fai moito tempo. Para nós a cultura e o libro é unha parte importantísima do concello. Entra. Nunca é tarde, sempre é tempo de abrir un libro. De abrirte a un libro. É que boe o pensamento. Pola liberdade. Pola liberdade. Pola liberdade. Sementa a liberdade. Sementa a liberdade. Sementa liberdade. Sementa a liberdade. Sementa a liberdade. Lé. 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 Sementa a liberdade. Lé.